Moi boa xente, que tal? Como estades? Sempre a mesma introdución. Hoxe imos falar dos futbolistas destacados da segunda ref, os futbolistas a seguir de cada equipo galego da categoría. Parecevos ben? Parecenos fenomenal. Ferro a fondo. Pois imos a tope. Pois comezamos este espectacular vídeo onde imos dar os nosos nomes, as nosas opinións sobre os xogadores desta categoría e imos empezar co Deportivo Fabril, que vai como un lóstrego dominando a categoría e quero saber a que nome tedes vos apuntados. Ao mellor coincidimos, non o sei. Pois mira, eu teño apuntado a Damián. Damián Canedo. Damián Canedo, creo que é un central que sempre me gustou, con experiencia en Campos, un chaval con salida de balón que me encanta. Ademais, teño bon recordo del dun Football Manager que fixen co Campos, así que onde era titular indiscutible. Creo que é un xogador que creo que lle dá un salto de calidade ao Depor e que o vai facer moi ben este ano. Pasou por canteiras top, Barça E Betis. E Betis. Estivo no Betis. Betty! Viva. Viva. Damián Canedo santiagués, Central zurdo, É zurdo. E o ano pasado é curioso porque estaba Marotías, que tamén é zurdo, e xogaba Canedo pola dereita. Este ano supoño que fai parella con Samu. Sí. Boa parella de centrais. Fixo a pretempada co primeiro equipo. Sí. Bo nome. Sí, eso, centrais zurdos escasean, é algo que ter no teu equipo é de moito valor. Sí, bo xogador. Sí, Moi bo apunte. Ti que dis, Vieito? Pois eu creo que o xogador a destacar deste Deportivo é Vilen Songo, obviamente ese trator de 21 anos que bueno, pois que está arrasando na categoría, non? Cantos? Pero Leva 6, creo. leva 6, creo, sí. Pero, bueno, se sigue así, eu creo que está cerca de empezar a xogar co primeiro equipo. Non sei que opina o noso adestrador de cabeceira, pero eu creo que sí. Joder. Pero se tuvera que destacar un xogador que me gusta moito de sempre, que é Mario Nájera, que aparte leva un ano fora, que seguro que lle voleu para coller experiencia, ainda que non xogou moitísimo. Na súa casa, pode ser. En Logroño. En Logroño. Creo que vai ser un xogador totalmente trascendental, sí, este ano para o Deportivo, incluso máis que Vilen Songo. Entón, casi me quedo máis con Nájera, que é máis dos como meus. O xogador, isto é un pouco tamén ese, o xogador a fixarte desto de que a mellor non parece que vai a destacar tanto, pero que ao final dis, ollo con este. Ti como ves? Adiante. Claro, eu digo isto porque apunto a Rubén Fernández, que creo, non sei se é juvenil do último ano, creo que sí. Creo que non. Creo que este ano é o primeiro senior. Sí. Eu creo que é senior, xa, sí. Non o teño claro, pero bueno, goleador de profesión, Sí, un tipo correcto. que xa marcou gol, un golazo que deu a vitoria contra o Salamanca. O ano pasado saíuse na división de honra juvenil. Claro, ten a figura de Vilen Songo, e aí pode ser complicado, pero saindo dentro do banquillo e algunha vez se lle dá por cambiar a Manuel Pablo e xogar con dous dianteiros, pois Rubén Fernández, eu te diría moitas esperanzas postas no de Caldas de Reis. Ou se Vilen Songo sube co primeiro equipo. Que como decía Vieito, é verdade. Que hai bastante competencia no primeiro equipo. Claro. Sí, porque que eu por entre- eso creo que lle vai costar, pero bueno, se sigue esta progresión ao final, pois terano. E o Depor sigue como este pasado fin de semana, pois o mellor hai que buscar novos camiños para vos. É que é certo que decides que, claro, Eu aproveito, vou ter poucos este ano, vou ter poucos e aproveito esta. tres Pensei que ibas tirar por Chupe, que meteu dous. Sí, pero sí, no primeiro equipo vai ser complicado, porque de dianteiros ao final É que Mulatier é moi bon e Zaka está moi ben. son dos moi bons, César Stoikov, claro. Pero bueno, hai moito nivel. Molatieri é moi bon xogador. o pianista do gol. Moi bon xogador. O pianista. E que pasa, é ironía, Mou? No. Vale, Me vale. gusta, joder. Creo que o Deportivo deu un salto moi grande nesa posición. Poderíamos entrar en debates de Zaka ou Mulatieri, pero eso será para outro vídeo. Bueno, non hai Son debate. moi distintos. Non hai Para mí debate. Mulatier titular e Zaka entra, enchufa. É que a mí o Zaka parece un escándalo, tipo, é que lle sei cantos bolsillos os goles. Sí, a mí me O parece. sea, tipo crea unha ocasión da nada, enchufa, é que, a mí non se me escándalo. Hai que estudar unha cousa que me pareceu vela por aí, pero os goles que se meten nos últimos minutos cada vez van a máis. Sí. Sí, na última media hora cada vez hai máis trascendencia. Sí, hai Tamén, unha estamos conversa- entrando en outros vídeos. Hai unha conversa de
os que non saen de inicio acaban sendo os máis importantes. Claro. Moudes o control. Estrategias de adestrador para dicirlle a un que xoga 30 minutos que corra. Decía un adestrador meu cando éramos chavales que había un xogador que xogaba sempre, pero sempre suplente. E o meu entrenador decía que ti eras mellor suplente que titular. O tío si se pasou anos xogando sendo suplente. Eu era mellor suplente que titular. Eu como suplente era horrible. A mí decíamos, de verdade, sempre. Era en plan, non sei que che pasa, que decíamos Francis, un adestrador mítico de Lalín, e decíame que como suplente moi ben, pero de titular. Miren o que acabou o vídeo, falando de segunda ref, sí, sai o teu nome para palestra. A ver, sí, Mou, quen tedes de nome do Fabril? Eu teño a Vilen Songo, ¿Sí? Sin ninguna dúbida. Considero que sí ten potencial para estar xa en dinámica primeiro equipo. Descoñezo si adestra con normalidade co primeiro equipo deportivo, pero creo que é un xogador físicamente moi diferencial en segunda ref. Creo que o será tamén en segunda división. En canto a nivel futbolístico, creo que sí que lle pode custar un poquinho máis. Non o necesita o Depor. Eso dilo ti. Hai que preguntarlle a Hidalgo, pero joder, creo que é un tío con unhas condicións físicas moi imponentes, moi imponentes e oye, é un xogador nunha posición ademais que creo que che pode dar moito recurso. Cómproche, se o Depor non tivese gol, se estivese mal de gol, pois aproveitas que Vilensongo está en unha boa situación e quen sabe, o mellor sigue Caxeira na segunda división. Que non se me malinterprete, vale? Que non se me malinterprete. O dianteiro centro deportivo é Mulatieri. Vale. Sí, e debe ser Mulatieri. Pero en Songo creo que é un... futurible. Non, nin futurible, pero creo que é un perfil de xogador que non ten o primeiro equipo do Depor hoxe en día e que en determinados contextos creo que xa está preparado para rendir. Cortarlle a progresión ao final. Que xogue. En Songo. Non vai xogar. Non, a cousa é que xogue. É importante que un xogue. xogador... Dani, un xogador importante que xogue. Pois eso é o que estou dicindo. Si en segunda división non vai xogar. Pero que eu non estou dicindo que xogue en segunda. Eu non estou dicindo que este mal que xogue con Fabril. Estou dicindo que eu creo que xa está preparado para en determinados contextos aportar en segunda. Sí, seguro. Vale, pero sí, para min o seu equipo é o Deportivo Fabril. Igual que, por certo, Samu Fernández, que xa o falamos e Samu... Foi un xogador con máis minutos da pretempada do Sí. E Hugo Ríos, tras a marcha de Alberto, ten que dar un paso adiante. Pasamos ao Coruxo, equipo vigués, que vos parece? Eros, a quen tes apuntado? Pois eu teño a Dani Rosas. Creo que foi un dos xogadores que máis me sorprendeu o ano pasado. Creo que porque non o tiña no meu radar e apareceu dunha forma loquísima no Gran Peña. E teño moitas... Creo que pode dar moito na segunda ref. Creo que é un xogador que ten gol, ten bons movimentos. Creo que pode dar moito. Moi ben. Coincido con Dani Rosas, a verdade que, a ver, o ano pasado saleuse o tío. Eu de feito pensaba que iba a acabar no filial do Celta este ano. O sea, que me daba toda... Tíame toda a pinta, bueno, ao final acabou no Coruxo. Está mal un paso previo, eu creo, ao fútbol profesional que ten que buscar o bo de Dani Rosas, que é un crack. Pero teño aquí apuntado tamén a dous xogadores máis. A un que está empezando moi ben a temporada, que é Mateo Gandarillas, que non conocía de nada. E este ano é un cántabro de 24 anos, vendo Escobedo. Este ano estáse salindo. Eu que lle vin ao Coruxo foi dos mellores. E despois, como non, apuntei a outro xogador que me encanta de toda a vida, que é David Zañón, un auténtico clásico, de 36 anos. Coruñés, Coruñés. Sí. Coruñés, pero mítico vigués, de adopción. Bueno. Chámanlle turco e chámanlle portugués, as dúas. Pero xogou moito por aí. Así que máis ou menos queda en esloveno. Bo xogador. Xogou moito na cidade olívica. É un xogador que me gusta moito de sempre e que creo que vai ser moi importante estar no Coruxo tamén, todos o coñecemos. Sí. Escoitei no programa da penaltis, o tipo decía que con 36 anos que está nun momento de forma pretórico e que non valora a retirada de ninguna maneira. Como o Viño. Sí. Eu coincido con Eros, metín a Dani Rosas, tamén toco o nome de Hugo Losada, non empezou, bueno, sendo titular ni nada. Mencionei a Hugo Losada porque, bueno, tamén me interesa ver como evoluciona en segunda ref. O de Dani Rosas... Crees que é o nome a destacar do Coruxo? No, a ter en conta, é dicir, o ano pasado gustoume na terceira, bueno, o de Dani Rosas sí que evidentemente o ano pasado sorprendeunos a todos, 12 goles, como decía Vieito, trampolín de manual o Coruxo, é un trampolín porque
E despois que Dani Rosas ten eso, ese gol, ese dinamismo en ataque, ese e esa mala hostia que a pesar de ser hasta o nome é un nome que vende, joder, Dani Rosas. Pero eso, despois eso, ten esa maldade de que joder, quedalle un balón aí, xa dispara, busca porta, a min gústame moito. Quero ver como evoluciona en segunda ref. Ainda non marcou, si marcou un, pode ser. Seguro que ven, seguro que ven. Pois eu do Coruxo vou destacar a un xogador que, a verdad, personalmente creo que aporta moitísimo neste equipo, medio centro, interior, en función do que demande o partido. Nacho Fariña aporta gol, aporta templanza, creo que aparte é un dos pesos pesados dentro do vestiario, polo que eu teño entendido, ao mellor estou equivocado, creo que sabes non. Moito, Mou. Creo que non. E é un xogador que está perfectamente adaptado á categoría, moi querido pola afición, normal, deixa o todo, xoga 90 minutos partido sí, partido tamén, non ten problemas de lesións, bueno, típico xogador que cumple e que, bueno, creo que importante non o seguinte, chave totalmente neste Coruxo. Un clásico, Nacho Fariña, dende que arrancou o proxecto de Non Vale Furar, eu recordo Nacho Fariña, Ourense Club de Fútbol, non, sobre todo, Ourense Club de Fútbol. O xogador. Sí, correcto. Pasamos entón a U de Ourense, saiu un galiño aí, Un dos tantos que che saen. Sí, a verdad, teño que modular mellor a miña voz. Sí. A quen destacas da U de Ourense, Eros? Pois eu vou meter a Gamarra. Creo que o ano pasado esa presión altísima do Estradense empezaba en Gamarra, un tío con moitísima Gamarra, jaja. Creo que además acompañaba con gol, un tío un físico moi bon, moi fuerte, con calidad. Creo que pode facelo moi ben na segunda ref e creo que Ourense é un bon sitio para ele. Claro, está con Rufo. Equivocouse no último partido que xogou Cascores do Estradense, non creo. No, foi unha decisión do árbitro un escandalosa. No. Que che vai dicir, Eros? No, eu de para min aí Sí, a verdade que é moi bo chaval. Estábamos esperando de volta no Estrazo. O Búfalo de Leganés, chamanlle, non? Búfalo de Leganés. O Carneiro de Leganés. Non ten máis Búfalo. Tía, quen tes, Vieito? Pois eu teño a Osián, que é un auténtico xogadorazo, un xogador moi novo e que creo que está onde ten que estar, no equipo... A perlita, da súa vida. Perlita. Sí. Diamante en bruto. Recordade que tivo que sair, ao Barbadás, creo recordar. Como tantos outros. Sí, pero, bueno, considero que está eso, onde está que estar. Ten que ser o alma mater deste Ourense durante moitísimos anos, ten que ir, o sea, ten que ir medrando, ten que ir subindo escalóns no fútbol da man do fútbol ourensán, o sea, eso. Eu creo que o Xián ten que ser o fútbol de Ourense dos próximos anos. Pareceme un auténtico xogadorazo, ano pasado fixo unha temporadaza, agora é dos máis importantes do equipo, e o Xián. E teño tamén apuntado, porque me gustaba moito de estes anos na canteira do Celta, Hugo Busto, que é outro media punta tamén, que de feito non sei se poderán xogar moitos dous xuntos, o Xián e el, pero Catoirense Hugo Busto pareceme un auténtico crack tamén. Sí. Chegou ao final de mercado, ademais, porque creo que se lesionou outra fichaxe parecida que viña tamén do Celta juvenil. Rompeu cóbado ou algo. Non me acordo, non me acordo. Bueno, chega por Joel? Creo que no. Pode ser. Vou acertar, Non me acordo. Sí, Joel. pode ser. Home, Joel. Non me acordo. Tiño cruzado roto, isto non creo. Foi Joel, algo lle pasou no brazo, rompeu o non era pola rescisión de Fer. Non sei. Bueno, non sei por que foi, pero non me acordo. Bueno, eu teño a Jaichenko un pouco seguindo a línea de Eros con Gamarra. Jaichenko ano pasado tremendo no Estradense, 7 goles. Creo que este ano gusta a Borja, parece que se nota que lle gusta o adestrador, está xogando, ten un rol importante no equipo, segunda ref, xa unha categoría naquel xa marcou co Pontevedra, pero este ano é outra cousa. Este ano xa marcou tamén. Xa marcou tamén, está contando con minutos e confío en que sigan mellorando as súas cifras e que se adapte ben a categoría, porque Jaichenko tamén pode ser para ele un trampolín, esta U de Ourense. Gustan vos os xogadores de ataque, polo que vexo. Sí, correcto. Sí, é fácil, non? A min tamén me gustan os xogadores defensivos que teñen outro rol, e nesta UDO vou destacar ao capitán xeral Pol Bueso, 93 anos ten a criatura. Ten a criatura, físico impoñente, non hai moito que dicir de Pol Bueso, a verdad. Creo que todo o que siga un poquinho o fútbol galego sabe quen é, quen foi e quen probablemente acabe sendo Pol Bueso, que eu vexo ligado ao mundo do fútbol toda a súa vida. Sí. E creo que é un peso pesadísimo. Falando con Borja o ano pasado, estáballe moi agradecido porque lle facía máis sinxelo ese vestiario.
e despois dentro do campo pois pasan os anos, pero como dieros Como o viño. Efectivamente. Pol Hueso. Moi ben. Paul Bues, quen empezaría antes? Paul Bues no fútbol ou Jordi Hurtado en saber ganar? Pois aí. Andan aí. Pasamos ao Bergantiños, o equipo de Carballo. Eros López, a quen tes sinalado? Pois eu teño a Rubal, cedido do Lugo, creo que o ano pasado xa debutou na Primeira Federación, creo que é un dos xogadores chamados a ser importantes no Lugo do futuro, e sobre todo un xogador moi polivalente. O sea, pode xogar en todo o centro do campo, pode xogar arriba, pode xogar de falso 9, e creo que é un tipo de xogador que lle pode dar moito a Simón. Non está contando moito Simón con ella. Pero bueno, creo que ao final creo que pode ser unha arma moi usable. Noteiche un tono un tanto No, foi sin querer. de listillo, sabes? No, que va. É Vale, coña. perdón, confundime, non? Pero é verdade. Xa. A ver, que? Pero é verdade. Pois eu, ainda que me gusta moitísimo Iago Novo, de sempre, non o vou poñer el, vou inventar así un pouco, tampouco moito, porque puxen a Marc Marruecos, centrocampista de 23 anos, que leva 5 gols, o sea, que está tendo unha influencia no equipo, a pesar de ser un recién chegado, totalmente escandalosa. Moi bo. É boísimo. Despois tamén teño apuntado a Isma Cerro, que é un xogador, un mítico extremo da canteira do Madrid, que tamén é o seu primeiro ano, e creo que tamén pode ser un xogador importante, non? Sí, Ven de facer máis unha boa veterano, temporada, sí. é moi veterano, e creo que lle vai dar moito. Pero se me teño que quedar con un, voume quedar con Marro. É que para min Marro xa non eu teño apuntado, pero non o vou dicir a él porque pareceme, o sea, a mí pareceme o mellor do equipo, Marc Marruecos. Teño unha anécdota que recordo foi un partido de Riazor, que cando estaban en primeira ref xogaban contra o Sabadell, e estaba nese equipo un tal Marc Marruecos que tivo que entrar na primeira parte por unha lesión dun compañeiro e entrou, e claro, acórdome perfectamente do seu nome, porque era Marc Marruecos. Mola, o nome mola. Chama a atención. Sí, Mola máis Marc Marruecos que Marro. E- Fixeras unha boa previa ese día para entrar en Riazor. Non o sei, non me Que acordo. estaba eu contigo. Sí, seguro. Ah, sí, bueno, sí, e moi ben Marc Marruecos. Gustoume xa moito daquelas e mira, tío, onde foi a acabar o rapaz. Polo de agora. Menciono que Fito está espectacular, sí, pero vou mencionar a Tas, medio centro africano de Burkina Faso. Tas, moi aseado con balón, Ote Tas. bo físico, prometedor. Pasou pola canteira do Betis, do Granada. Bueno, comentou Simón que era un pepino, así que eu confío nel e busca ser importante en Carballo. Confías en Simón ou en Tas? En Tas. En Simón ambos. En Simón non, non? En Simón, bueno, depende pa que. Mencionaches a Iago Novo antes. Eu tamén o vou mencionar outra vez. Iago Novo, Me encanta. xogadorazo. Estou de acordo co de Marro, Estás descubrindo a pólvora, Por qué? Pálvora. Iago Novo. Hostia, porque a min falar de Bergantiños e non falar de Iago Novo Xa, foi unha xa. falta de respeto. Eso é verdade. Eso é verdade. Estou de acordo con Marru, pero Iago Novo creo que está nun momento futbolístico de madurez espectacular. O que viviu en Pontevedra o ano pasado seguro que lle axudou. Calidade indiscutible, da xeración do 98, probablemente un dos mellores xogadores de Galicia, dos que temos por aí. E ojalá de o salto, quero velo, porque aí sí que ao mellor me costa, pero sí que me gustaría velo en Primeira Federación. Perfecto. Dame igual si Bergantiños ou non, pero sí que creo que, bueno, sería unha proba importante para él. Sí, moi ben. Pois pasamos Porque en segunda vai sobrado. Pasamos a Sarriana para pechar este vídeo. Eros, fallo son a tes a honra de facelo ti. Pois mira, eu acórdome no verán cando, bueno, foi a presentación deste rapaz, que preguntei aos amigos de TQHT, tenías que haber tirado si coñecían un central do División de Honor, que a ver como era, e que lle falaran ben del. Nacho Olivera pareceme un centralazo como a copa dun pino. Nacho además está xogando no perfil zurdo xunto a Maxi, e para min foi dos xogadores que máis me sorprendeu dende o comezo. Ten galóns cando é o seu primeiro ano senior, e Iván está lle dando toda a confianza do mundo, e creo que ten un teito moi alto e que ainda está moi lonxe del. Moi ben. Sí. Gracias Xogador polo apunte. Champions. No. Xogador Champions.
No, pero creo que vai chegar alto, Pode ser. Vai chegar alto. Por que non? Además, moi bon rapaz. Eso sempre. Importante. Importantísimo. Efectivamente. Ti Vieito que entes da Sarriana. Pois eu, seguindo un pouco como fixo co Bergantiños e con Iago Novo, parece unha falta de respeto non falar na Sarriana de Alex Millán, porque é un xogador que me encanta. Pero eu destaquei a Edu González, xogador de 20 anos, egos do Gran Peña, que creo parece un fichaxe espectacular este ano pa Sarriana. Estás adaptando ben ao equipo, estás acoplando ben. Se Dani Rosas o ano pasado no Gran Peña foi a referencia ofensiva, eu creo que o fútbol do que se aproveitaba moito Dani Rosas, o grava este tío, que é unha das perlas da Madroa de sempre. Sí, señor. Xogando de 9 está, Sí, que era está media xogando... Como de falso 9, algo así, que Está xogando de 9 agora, ca volta de Boedo despois da sanción. Boedo está de Boedo. Está Boedo collendo a titularidade, xa leva 2 partidos, pero sí que Edu está ofrecendo un perfil moi traballador desde o inicio, a verdade que está moi ben. Sí, señor. Eu, como decías, volta a titularidade do DES. O DES. Hai moito talento en Sarria, moito talento novo que vai levar moi ben Iván Carril, se todo vai ben e nada se torce. Pero eu menciono a Boedo. Quero velo motivado na categoría, quero velo en segunda ref, parece que está moi motivado en Sarria, que está fino, que ten ganas de xogar ao fútbol, iso é importante en futbolistas como él, por calidade vai sobrado. Gustaríame ver un ano espectacular de Boedo, e igual que mo quere ver a Iago Novo en Primeira Federación, a mí encantaríame ver algún día a Boedo tamén a alto nivel. Gustaríame... O DES, é que é o DES. Quero ver a Boedo esta tempada. Vai ser un antes e un despois na súa carreira. Eu quero velo en NVF. Sí, por que non? Estamos totalmente de acordo, Mou. Suscribo absolutamente todas as palabras que dixo aquí o meu compañeiro da dereita. Emocionome, nunca estamos de acordo en nada. Joder. Para min é o... non vou dicir o meu xogador favorito porque ese é Neymar, non, pero Neymar. pero Boedo anda aí con Neymar. Sí. Un xogador diferencial, desde o primeiro día que o vin xogar en directo dixen quen é este, facía cousas diferentes e creo, bueno, suscribo todo, non, hai unha cousa que puntualizo, creo que aínda se ten que afinar máis. Dixeches que está fino, creo que pode estar bastante máis fino do que está. Leva solo 4 asistencias nos últimos 2 partidos. Asistencias de entrenamientos, dixe? No, asistencias xerais. Hat-trick de asistencias contra o Numancia e outro día contra o Creo que ten unha calidade indiscutible e creo que sí, que non sei por qué, pero vexo un poquinho en redes sociales e tal, anda chispeante, non? No bo sentido. É un crack. Porque creo que por temporadas ao mellor a chispa iba cara a outros e este ano vexo ben e quero velo ben. Outro nome que vos vou dar da Sarriana, tamén fijaivos, Maicon. Bueno. Pivote, xa o quero o Lugo, xa o ten no radar. Bueno, é do Lugo, Lugo. pero quere recuperalo. E Yu. É que tedes moito talento. Hugo Villaverde. Sí. Eu só vos digo, Coruxo Sarriana Coruxo este fin de semana, fixadevos en Maico. Perfecto. Vale, eu farei en Nacho Fariña. Perfecto, pois ata aquí o vídeo, rapaces, un placer, como sempre, estar aquí con vos. Gustouvos este vídeo? Moi top. Gustounos moito, esperemos que lle guste a audiencia tamén. Sí, deixade os vosos futbolistas que teñamos que fixarnos, que meternos no noso radar. O que? Un comentario. Sí. Pois nada, nos seguiremos aquí a semana que ven falando, como sempre, do fútbol. Que máis? Nos gusta.